Os veciños da parroquia de Paradela, no concello de Meis, levan dende o inicio da pandemia sen poder acudir ao seu centro médico. O Sergas pechou o consultorio debido a que o sanitario que o atende é unha persoa de risco. Dende o concello descoñecen se o Sergas volverá a abrir o centro. Mentres tanto, os veciños afectados son atendidos por teléfono ou teñen que trasladarse a Cambados. Preocupados porque os veciños deste consultorio, que son un cupo de máis de 1.100 personas, levan 3 meses casi sendo atendidos por teléfono, sin ter un médico de referencia. Cando o facultativo considera que os ten que ver polas dolencias que lle trasladan por teléfono, se teñen que desplazar a Cambados, porque este facultativo está traballando físicamente no centro médico de Cambados, non? Sin atender xente e solamente atendendo os seus pacientes que el lles manda ir presencialmente. Ante a falla de información por parte da Consellería e para respetar o protocolo de seguridade do consultorio, o Concello ofreceulle ao Sergas sufragar a remodelación do centro médico. Que sería facer unha doble sala de espera con doble circuito para que os pacientes con síntomas entraran por un lado e o resto dos pacientes entraran polo outro para que non se tiveran que relacionar, obras que sufragaría o Concello. De feito, a día de hoxe acabamos de pintar o consultorio e a obra non a fixemos, pero faremos en calquera momento se nos dice, porque non se nos contestou desde o Sergas se lles parecía ben ou mal. Dende o Concello de Meis temen que a intención do Sergas sexa pechar o centro médico de Paradela. Por elo, o goberno local mandou un novo requirimento á Consellería para que lle informe de cal é a situación actual do consultorio. Solamente manifestar o noso malestar, manifestar que desde o goberno do Concello de Meis estivemos codo a codo traballando durante estes últimos 3 meses con total lealdade. Tivemos os 4 operarios que demos do Concello de Meis traballando todo o día desinfectando os centros médicos, ainda non sendo a nosa obriga, o faciamos porque para nós o primordial é a seguridade e o benestar dos nosos veciños e veciñas. Estivemos, xa digo, indo aos 3 consultorios ata 2 veces e máis veces ao día, e que creemos que merecemos por parte dos Sergas como mínimo un respeto, que se nos informe, que se hai unha idea de pechar un consultorio, que se nos informe. O goberno advirte aos Sergas que de non recibir resposta tomará todas as accións necesarias para defender os intereses da súa veciñanza.